Eso nos vamos aguantando aquí e vamos a dar feito que é o primeiro que hai que mandar a xente de fora e pois nós xa comeremos. Se lle botan pouquiño non salen de riba de nós, entón hai que encher os platos para que botarlle bastantes. Que non protesten, non, é que volvan. É que volvan, exactamente. Perdiendo os pementos, empezamos a unha máis ou menos, estaremos estar 2, 3 hasta acabar. Home, mira, temos 1000 platos e non van chegar, o sea, 1000 racións. Eu penso que vamos pasar de 1000 sobre 1500 racións, ben, porque mira os platos que nos quedan e a cola que hai, sin pimento non van quedar, Cale o verdadeiro truco para que o pemento de Herbón quede sabroso, quede ben, de verdade? Pois é que andar movelo pouco a pouco, que se vai facendo pouco a pouco, sabes, sin prisa, o fuego máis ou menos ben, pouco a pouco, con cariño, e todo sale ben. Con cariño, a clave. Con moito cariño, sí. Só menos xa polo color que che colle o pemento, sabes, se vas, xa controlas un pouco, é mellor quitalo un pouco antes, porque xa mesmo co calor o pemento, ao estar aí, xa se vai facendo, sabes, xa queda no punto exacto, sabes. Estamos vendo un éxito total, o sea, este ano compramos sobre 500 platos máis que o ano pasado, xa vedes, é que non temos platos, o que queremos chegar é chegar a unha festa de interese turístico nacional, pasiño a pasiño, ca axuda de todos chegaremos. Ahora mismo debemos ser 23 personas, todos voluntarios, toda a comisión e despois veciños que nos veñen a colaborar todos os anos. Estamos moi agradecidos. Hai pementos hasta as 10 da noite se fai falta. Por pementos que non sexa. Últimamente a xente queixase de que xa non pican os pementos como antes. Pican. Sí, pican. O que pasa é que os collemos toda a mañá, Escolledes. Están escolledos. E que metedes os que non pican? Mira, os que non van. Eso é facer un poquinho de trampa, Non é trampa, A sorpresa tamén está ben. A xente hai que darle sin picar, senón non mole. Bueno, pois estos son os pementos que descartaron para fritir, os que pican, pero eu sinceramente vexos igual que os outros. Estamos aquí coa persoa que vendeu os tickets, acabaronse todos, que pasou? Éxito total. E agora ides empezar a repartir os platos de plástico. De plástico, que eso xa é totalmente gratuito. Eso que estaban pagando non era a ración, sino o plato. Entonces, ao non haber plato de barro, non lle vamos a cobrar nada. Pementos de padrón, uns pican, outros non. Os que pican, coense polo rabo xa non pican. E os que non pican xa non pican. Como ten que ser, non pode ser de outra maneira. Graciña, es un saludiño para vos. Encantador de estar vos aquí esta maravillosa televisión. De verdad que sí, un placer como sempre. Que tal están esos pementos? Pican ou non pican? Sí? Temos que comer, pero somos de longe, da beira de Santiago. Pois estaban ben, o paso que deron-nos pouco. Vengo de Londres, he venido solo a la fiesta del pimento. Pues muy bien, mucha gente, Hacía 14 años que no venía, pero este año está a tope. Londres. Bélgica. Sevilla. Suiza. Aquí Pontevedra. Bueno, está ben, moi ben, unha mesa moi variada. Están buenísimos, sí, son como siempre, los pimientos de Herbón siempre están buenos. No, de momento no me picó ninguno, pero dicen que sí, que unos pican y otros no. Moi vos. Repetimos. Nos ha gustado y repetimos. De Bilbao. Es la primera vez que venimos, es la primera vez. Muy rico todo, sí. La fiesta muy bonita, muy bonita. Deliciosos, estoy a media comer, pero muy bien. Pois despois de falar con toda a xente e a organización desta festa do Pemento de Herbón, creo que xa é hora de que nós tamén nos probemos. Imos ver se nos dan un platiño. Aquí están para vos, a ver, un plato, aí tedes. Gracias.